Boiro Voleibol cae na súa visita a Manacor por 3-7-1. Os boirenses non xogaron o seu mellor partido ante un rival directo por estar na parte media alta da táboa. O Rotogal Boiro segue sen arrancar. O conxunto de Marcelo Benavidez voltou da súa visita a Manacor cunha dura derrota por 3-1. O cadro local foi superior desde o primeiro momento, baseando o seu xogo na contundencia ao servizo. No primeiro set, o Boiro non conseguiu atoparse cómodo na posta e cedeu o primeiro set por 25-21. Na segunda manga, o Rotogal exhibiu a súa mellor versión e anotouse o segundo set. A pesar do bo nivel mostrado polos de Marcelo Benavidez, o terceiro e o cuarto set foron todo o contrario ao anterior. Os manacorís impuséronse sobre a cancha e fixéronse co partido logo de vencer os sets 25-18 e 25-17. O técnico do Rotogal valorou o encontro. Lamentablemente no, una derrota acá de Manacor. A ellos funcionó muy bien el saque y nos hicieron mucho daño y nosotros no supimos reaccionar a tiempo. Esperemos mejorar para el próximo partido y cambiar algunas cosas. A falta de eficacia ao servizo foi unha das claves da derrota, tanto neste encontro como en outros ao longo da tempada. Perdimos por 3-1. Creo que faltou un pouco de ganas para ganar y todo, y no sé, tenemos que sacar mucho error, damos mucho saque y como pase y todo, y tenemos que sacarlo esto durante la semana, que tenemos tiempo para entrenar y pensar en el próximo partido. Este ya está. Con esta derrota, o Boiro Voleibol sitúase na novena praza con tan só 4 puntos en 5 encontros disputados. Este sábado, a Cachada recibirá ao Río Duero Soria, co fin de mellorar a dinámica de resultados.